Bo día, señoras e señores. Damoslle a benvida a este Auditorio Fontán da Cidade da Cultura de Galicia en Santiago de Compostela, onde hoxe celebramos a cerimonia de entrega dos diplomas acreditativos ás persoas beneficiarias das Bolsas de Excelencia Mocidade Exterior de Mestrado 2021-2022. E que mellor maneira de comenzar que con unha composición musical para festexar esta xornada de encontro. Chegados dende Ourense e Vigo, o cantautor Emilio Rúa e a violonchelista Margarida Mariño ofrecéronnos esta versión da coñecida poesía María Soliña que acaban de interpretar. Saudamos o presidente da Xunta de Galicia, o secretario xeral de Migración, os reitores das Universidades de Santiago, Vigo e Coruña, o director xeral de Formación Profesional, as vicerreitoras das 3 universidades do Sistema Universitario de Galicia e as demais autoridades aquí presentes. E, como non, saudamos moi especialmente os verdadeiros protagonistas desta xornada, os beneficiarios desta Bolsa Excelencia Mocidade Exterior 2021-2022. Non hai moito tempo estabades a vivir en 18 países moi distintos do mundo, pero tomastes a valente decisión de apostar por esta oportunidade e dar un cambio moi importante nas vosas vidas. Por todo isto, o aplauso máis forte desta mañá ten que ser para todos vós. Tamén queremos enviar un saúdo moi forte ás galegas e aos galegos que nos están a ver dende calquera parte do mundo a través da retransmisión en directo por esa porta que Galicia sempre ten aberta cara ao exterior, a través da Secretaría Xeral de Migración, que é Galicia Aberta, e polas súas redes sociais. As Bolsas de Excelencia Mocidade Exterior son unha iniciativa xestionada pola Secretaría Xeral de Migración en colaboración coa Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades e as 3 universidades do Sistema Universitario de Galicia, mediante a cal o Goberno galego promove que 200 titulados galegos, cun currículo brillante e residentes no estranxeiro, poidan completar en Galicia a súa formación especializada e poidan fixar definitivamente a súa residencia en territorio galego. Continuando con o desenvolvemento deste acto, toma a palabra, en primeiro lugar, don Julio Abalde Alonso, reitor magnífico da Universidade da Coruña, en representación do Sistema Universitario de Galicia. Bos días a todos e a todas que hoxe estamos aquí en este auditorio do edificio Fontán da Cidade da Cultura. Iniciar saludando ao presidente da Xunta, ao secretario xeral de Migración, aos meus colegas rectores da Universidade de Santiago e da Universidade de Vigo, secretario xeral de Universidades, director xeral de Formación Profesional, de Política Lingüística, de Emprego, e todas as autoridades que hoxe nos acompañades e, sobre todo, a todos os estudantes que hoxe rematades o voso período de formación en calquera das 3 universidades do Sistema Universitario de Galicia. Para nós, como representante das 3 universidades que me toca hoxe falar, para nós ha sido unha honra contar entre o noso plantel de estudantes coa vosa presencia durante estes anos de formación aquí nas universidades galegas. Esperemos que isto sea unha porta de acceso para que podades desenvolver a vosa vida profesional, a vosa experiencia, a vosa especialización que acadaches en esta formación universitaria, en esta Galicia en donde os vosos pais, os vosos nais, os vosos avós saliron fai tempo para formar unha nova vida alá na emigración. Estamos aquí en un edificio que ten o nome de un xeógrafo de Fontán, que alá polos ano 1830 fixo unha descripción absolutamente real, detallista de o que era Galicia en aquel momento. De esa Galicia saliron os vosos pais, os vosos nais, como decía antes, para formar esa nova vía. Pero esperemos que ese camiño sea un camiño de volta, sea un camiño que permita que vos, os heredeiros de esos emigrantes galegos, podades volver a este país
podades volver a Galicia, que en este momento é un país de oportunidades, é un país de futuro, para que podades desenvolver de novo a vosa vida profesional e laboral aquí en a terra que sempre foi a vosa terra. Nós, desde aquí, o Sistema Universitario, en colaboración con as autoridades autonómicas, estamos traballando precisamente para eso, para formar unha Galicia de futuro, para formar unha Galicia de oportunidades, para formar unha Galicia en donde cada un de vos poda desenvolver a vosa proxecto vital, laboral e persoal para que realmente os sintades orgullosos de pertenecer á comunidade galega, pero xa non no exterior, sino na comunidade galega do interior de Galicia. Seguro que ese futuro será moito máis prometedor para Galicia se contamos coa vosa participación, co voso traballo e coa vosa residencia en nosa comunidade. Desde aquí, o Sistema Universitario, o señor Presidente da Xunta, o ten a súa disposición para facer esa Galicia de futuro, esa Galicia ilusionante na que todos estamos traballando. Moitas gracias. Retornei con ganas de que valoren a miña experiencia e con ganas de traballar a prol do enriquecemento da nosa terra, non? Eu, dende nena, sempre tive unha conexión emocional con Galicia. A bolsa foi a oportunidade perfecta para facer o camiño de volta dos meus avós e fortalecer os vínculos con toda a familia que quedou en Galicia. Sí que é unha gran oportunidade, porque nese ano que estás estudando e que eles te respaldan económicamente, dá pé para facer contactos, para abrir e encamiñarte xa ao mundo laboral. É unha oportunidade boísima. Las becas BEME, la verdad que son una ayuda clave para tanto gente joven como no tan joven como yo, que ya estás en el mercado laboral o comenzando, que termina de darte la herramienta que necesitas para poder o involucrarte en el mercado laboral o empezar un emprendimiento propio. Supusieron para mí una oportunidad muy buena para poder regresar a Galicia y también actualizarme en la formación en biodiversidad. A beca BEME sí que sirve para abrir o mercado laboral, danche a oportunidade de vir, estudar o máster gratis, ter a oportunidade tamén de unha axuda para a manutención. Entón é unha oportunidade boísima. Indudablemente, as becas BEME sirven para incorporarte ao mercado laboral cunha formación mellor, que se non fose polas becas non terías o máster e non terías tanta formación. Eu teño moi claro que vin para quedar e nada, foi esta beca, xa foi como agora sí, agora xa definitiva. Non tiña pensado quedar porque teño as miñas alas de ver mundo, pero quedei. E xa levo case 5 anos aquí. Galicia é o único sitio fora de Brasil no que me sinto en casa. Damos paso, pois, neste momento ao chamamento dos alumnos e alumnas que recibirán o diploma acreditativo das bolsas de excelencia Mocidade Exterior. E para iso, solicitamos a incorporación a este escenario do presidente da Xunta de Galicia, dos máximos representantes das 3 universidades do Sistema Universitario do Galicia, do secretario xeral da Emigración e do director xeral da Formación Profesional. Subimos ao escenario.
O chamamento realizarase en grupo de 6 persoas. Pido ao público esperar a finalizar o chamamento antes de aplaudir. Chamamos agora aos bolseiros procedentes de Argentina, Brasil e Cuba, Rodrigo Aramayo Parato, Bruna Cerviño Guimaraes, Dailin López Castillo, Florencia Hockman Gallardo, Constanza Lagorio Calcaterra e Juan Manuel Arias Rodríguez. Procedentes de Argentina, Panamá, Uruguay y Venezuela, Daniel Benedi Puñal, Gabriceli Casal Infante, Romina Riverón Martínez, María Belén Corral Ferro, Rocío Paladea Rojo y Juan Carlos Capulogo Flores. Procedentes de Argentina e Uruguay, chamamos agora a Martín Carlos Castaño Ladeda, Romina Lois Carracedo, Agustina Comelles Filardi, Romina Giselle Geada González, Bárbara Los Zapato e Nahuel Ignacio de Pino Besada. Procedentes de Argentina, México y Reino Unido, chamamos a Agustín Pablo Facio García, Diana Evelyn Persson Corso, Marian Portillo Sende, Jessica Ramos Cortés, Silvia Muiña Moirón y Silvio Germán Godoy Argís. Desde Reino Unido, Uruguay, Venezuela e Argentina, Marcos Quintela Baluja, Evelyn Sabrina Canesi Castro, María Inés Fernández Couto, Natalia del Carmen Aranceta Gedric, Paula Gay Luberti y Mario Pablo Jauregui Berry Moldes. Procedentes de Argentina, Santiago Ricardo Jorge Martínez, Silvina Alejandra López Lema, Guadalupe Ortiz Vigo, Fátima Ortiz Vigo, Sara Alarcón Savariz y Julio César Llorente García. Desde Argentina y Reino Unido, Tomás Martínez Paisa, Marta González Enés, Sandra Suárez Sánchez, María Valverde Pérez, Belén Lara Álvarez Diegues y Pablo Ignacio Naveira San Pedro. Procedentes de Argentina, Chile y Cuba, Iñaki Ocantos Blanco, Ana Alonso Chivite, Gabriela Matilde Fernández Méndez, Sofía Puñal Rizo, Antonella Tórtora Picato y Ramiro Parrondo Camponovo.
Procedentes de Argentina, Venezuela e Uruguay, Nicolás Piedre Silva, María Fernanda Castro García, Aymara Anaí Rodríguez Alvarenga, Eliusca Mariel González Hidalgo, Tania Gancedo Pretcus e Hernán Matías Rodríguez González. Procedentes de Argentina, Santiago José Romero Lombardi, Rocío Soledad Barreiro Moure, Jorgelina Angie Bel Cataneo, Natalia Romina Campos Pietanesi, Sonia Diana Pagano Doval e Lucas Ezequiel Salerno Antelo. Dende Argentina e Cuba, Franco Sargianotto Santas, María Constanza Silvia Farqueto, Florencia Vilaginés Blanco, Laura Ben Artiles, Natalia Soledad Vázquez García e Julián Sotelo López. Dende Argentina, Brasil, Italia e Suiza, Martín Becchione Riopa, Lara Carrera Pereira, Natalia Rafaela Gómez Simón, Mariana Bruc González, Cristina García Fernández e Alejo Zambrano Garea. Dende Brasil, Argentina e México, chamamos agora a Juan Enrique Adán de Barrios, Julieta Fresigna Greco, Natalia Carolina González Besteiro, Socorro Montserrat Avendaño Costal, Fátima Guadalupe Avendaño Costal e Murilo Antelo Maximino. Dende Brasil, Perú, Reino Unido, Uruguay e Venezuela, Rogelio Domenech do Nascimento, Joendris del Carmen González Ricardi, Nerea Pineiro Gómez, María Gasso Cortizo, Sabina Rodríguez Landaeta e Bruno Justo Pérez. Dende Brasil, Argentina e Uruguay, José Eduardo Pérez Blanco, Natalia Lendoiro Sino, María Paula Osores Masi, Fabiana Ambroa Ibarruri, Cecilia Arevalo Méndez e Rafael Santos Martínez. Dende Chile, Uruguay e Argentina, Raúl Ernesto Lafuente Abreu, Sofía Magalí Pérez Pereira, Anaí Iglesias Gualati, Micaela Jazmín Pérez Fantini, Daniela Serra Aguiñós e Diego Podestá Espinosa. Dende Cuba, Argentina e Venezuela, Elio Díaz Rodríguez, Dayana Soledad Werlinger Martínez, Karina Aldana Werlinger Martínez, Carla Calo Omaña, Marina Marchi Cuevas e Alejandro González Norat. Start your day, as you coffee latte.
Dende Cuba, México, Chile, Reino Unido e Uruguay, Mandy Martínez Fernández, Natalia López Prado, María José Martínez Gómez, Irene Bea Fernández, Agustina Curra Cladera e José Jorge Rodríguez Salgado. Dende Cuba, Venezuela e Argentina, Rodolfo Sánchez Berriel, Natalí Romares Lodeiro, Florencia Aldana Fernández Estrella, Cecilia Longhi Pérez, Florencia Rodríguez Moreira e Luis Miguel Tamayo Justo. Dende Estados Unidos, Brasil, Argentina, Venezuela e México, Adrián Cuesta Luz, Julián Núñez Peixoto, Julia Cristina Cieiro Mariño, Natalia Guadalupe Varela Carnovale, Bárbara González Varela e Juan Andrés Martínez Zuleta. Dende México, Venezuela e Argentina e Panamá, Diego Pinela San Martín, Gabriela López Zaguán, Nadia Itatí Garrido Gil, Rocío Anabel Gómez Amenós, Laura Mercedes Tomala Vázquez e José Varela Reyes. Dende Uruguay, Argentina, México e Cuba, Gonzalo Berruti Picado, Lucía Guadalupe Vázquez González, Elizabeth Ferrada Somoza, Rosa María Mazaira González, Heidi García Paz e Santiago Guzmán Guzo Rodríguez. Dende Uruguay e Argentina, José Luis Oteiro Reja, Ailén Natalia García Pizarro, Jimena Magalí Monge Arnedo, Rocío Rego Pietrela, Suyay María Simaes Casal e Ignacio Uleterio Umpierres Queirolo. Can you feel the rhythm of my heart? It's been beating from the start. Oh, the rhythm of my heart. Yeah, yeah. It's all because of you. Dende Uruguay, Argentina, Cuba e Venezuela, Sebastián Viso Alanís, Viviana Claudia Alonso Ramos, Florencia López Varela, Lucía Puñal Rizo, Elena María Álvarez Reinaldo e José Luis Álvarez Escontrela. Dende Venezuela, México e Argentina, José Miguel Campos Correia, Itzel Coello Juárez, Patricia García Díaz, Claudia Lago Llovera, María Fernanda Ocampo Arévalo e Flavio Andrés Domínguez Ricci. Dende Venezuela, Brasil e Argentina, Francisco Javier García Corviera, Sofía Álvarez Díaz, Marian Álvarez Salvador, Michelle Andreina Fernández Tobar, Andrea Favarón Leandres e Armando Antonio González Tapiador.
Dende Uruguai, Reino Unido e Venezuela, Diego Castro Bermúdez, Natalia María Flores Domínguez, Ricardo Ferreiro Ramírez e Jessica Evelyn Casella da Parte. Señoras e señores, concluída a entrega dos diplomas, rogamos agora ás autoridades que regresen aos seus asentos para escoitar a intervención en representación das persoas perceptoras das bolsas de excelencia Mocidade Exterior. En representación, María Valverde, procedente do Reino Unido e que cursa os seus estudos na Universidade de Vigo. Bos días. Escoítaseme? Bos días a todos e todas. Para dar comezo, é unha honra que hoxe nos estean a acompañar neste acto de Diplomas BEME 2021-2022 a todos os presentes, destacando ao noso presidente da Xunta, Alfonso Rueda, ao secretario xeral da Emigración, Antonio Rodríguez Miranda, e aos reitores das universidades galegas. Síntome enormemente honrada de estar aquí, hoxe, con todos vós, falando no nome dos 200 bolseiros deste curso, pero máis se cabe de ser unho deles. Unhos dos que tivo a gran oportunidade de poder ser beneficiaria ou beneficiario do programa das becas BEME. No meu ver, a emigración é complexa e non sempre doada de vivir. Sentimentos como incerteza, o desarraigo e soidade van contigo empacadas na maleta cara a ese nodo de destino, sen facer mención dos retos máis tangibles que empapan a todo aquel na súa andanza en busca de oportunidades no descoñecido. Ante que os galegos non nos asusten as choivas e poidamos facer o mellor da situación, adaptándose e traballando a nova terra, o poder inexplicable da morriña ten máis peso. É certo que din que, vayas donde vayas, sempre encontrarás un gallego. E tampouco minto cando digo que todos nós, os espallados polo mundo, falamos con paixón e orgullo da nosa precedencia, cultura e identidade. Por iso esta beca non é soamente unha oportunidade para que todos nós, os nacidos e nacidas, os fillos e fillas, os netos e netas, os bisnetos e bisnetas e ata algún tataraneto e tataraneto de Galicia, poidamos regresar ampliando a nosa formación e mellorar así as nosas oportunidades no mundo laboral, senón que tamén permítenos reconectar coas nosas raíces e desenvolver o propio sentimento de pertenza en primeira persoa. Moitos de nós marcharon sós e volveron acompañados. Outros marcharon acompañados e volveron sós. Os hai que non volveron e os que están por vir. Mais a terra dos ríos e das fontes sempre agarda. Grazas de corazón por pensar en nós e darnos a oportunidade da que un día nós ou os nosos foron buscar. Grazas. Toma a palabra a continuación para clausurar esta ceremonia don Alfonso Rueda Valenzuela, presidente da Xunta de Galicia. Bueno, moi bons días a todos os que estades aquí, señores reitores das universidades de A Coruña, Vigo e Santiago, señor secretario xeral de Emigración, secretario xeral de Universidades, autoridades da Xunta, familiares, non sei se hai algún profesor ou profesora das que impartiron o máster, por tanto, se os hai tamén os saludo, e os verdadeiros protagonistas, como decía a presentadora, os que acaban de subir aquí a recibir esta titulación, que ten moita importancia en sí mesma e, sobre todo, ten moitísima máis importancia dende o punto de vista simbólico. A primeira conclusión, a comentaba eu cos reitores mentras entregábamos os diplomas, é que o futuro de Galicia se vai a escribir en femenino, cosa que a mí me parece moi ben, hai que decirlo. E
demostra pois, o enorme talento e a enorme ilusión se veía nas caras cando estabades subindo a recoller os diplomas, que supón, pois, ao final, este acto é o final dunha trayectoria seguro que moi longa e seguro que, absolutamente seguro, que con historia persoal de cada unha detrás. Ese cántico de que non hai fronteiras, que agora está tan de moda gracias ás tansugueiras, creo que aquí era unha realidade, creo, hai moitísimo tempo xa. Sabemos ben en Galicia que os límites xeográficos que temos e que en teoría nos limitan con dúas comunidades autónomas, Portugal e Asturias e Castela e León, aquí nunca corresponderon á realidade. Son límites físicos, nada máis e nada menos, pero que hai moitísimo tempo que superamos. Hai moitas Galicias ao longo de toda España, de toda Europa e de todo o mundo, e o sabedes moito mellor que a min. Son as Galicias conformadas por toda esa xente que tuvo que salir hai moitísimo tempo, pais, avós, netos, tataranetos, como decía a alumna que acaba de falar en nome de todos, e ás veces por vós mesmos, que empezastes a vosa vida aquí e despois tuvestes que salir. Esa Galicia que está, digo, noutras comunidades autónomas, noutros países de Europa e tamén alén do mar. E algúns dos que emigraron, tiveron que emigrar na primeira metade do século pasado, os que fixeron as Américas, os que tiveron que ir máis lonxe, exerceron sempre de embaixadores de Galicia. Iso é moi importante. Non hai un embaixador mellor de Galicia que aquel que empezou aquí e despois se tuvo que ir. A leva sempre, sempre, sempre no corazón. E iso é moi importante, porque a xente de fora o nota dende o primeiro momento. En fin, proba desa pegada é que todos os españoles de América son gallegos, por algo será. Por algo será. Iso quere decir anos e anos e anos e décadas de exercer, pois eso, de galego. Transmitir valores, de transmitir costumes a todos os seus descendentes, xeración tras xeración, co fácil que deixar de facer eso, deixar que un se impregne da cultura do país no que naceu, no que vive, que iso é moi importante, pero sin esquecer nunca as raíces. Insisto, xeración tras xeración, eso ninguén o sabe facer mellor que os galegos. Os que estades aquí, naciches algún en Galicia, e agora podedes volver, outros sodes fillos ou netos de xente que emigrou hai moitísimo tempo a moitísimos países, pero que sentides, estou seguro, que Galicia foi dende o principio, igual que foi a terra dos vosos pais ou dos vosos avós, foi a vosa terra sempre, unha parte moi importante. Algúnas das persoas que falaron o recordaban no vídeo. Aquí non só viñestes a estudiar un mestrado, que tamén é moi importante, senón tamén viñestes a retornar a vosa terra. Aínda que non a coñecerades, aínda que fora a primeira vez que estabades aquí, sempre foi a vosa terra. E iso que queremos que siga sendo, facilitar o retorno dos mozos e mozas galegas que viven fora de Galicia, é o obxectivo deste programa o que vos acollestes e o que se levan acollendo moitos mozos e mozas dende o ano 2017, o Programa de Bolsas e Excelencia Mocidade Exterior, o programa BEME. O creamos efectivamente no ano 2017 e dende entón 1.150 mozos e mozas galegas e galegos que se di pronto procedentes de 35 países, sea Galicia espallada polo mundo, pudestes regresar a vosa terra e formaros ou graduaros, en algún caso, nalgún dos 90 másteres que ofrecen as 3 excelentes universidades públicas que hai en Galicia, que iso tamén sería imposible se non tiveramos aquí esas 3 universidades. Esta formación é unha oportunidade, por suposto, para vos, clarísimo, a oportunidade de xa a excelente formación que xa traíade dos vosos países mellorar aquí, con eses mestrados, oportunidades laborais, oportunidades que é moi importante de coñecer sobre o terreo o que aquí temos, de abrir unha porta amplísima aos que decidan quedarse aquí a vivir, que esperemos, estaríamos encantados que foran a inmensa maioría, pero tamén unha oportunidade para nós, volvendo a oración por pasiva, de que veña xente, como decía, excelentemente preparada, xente moza e xente con esa conexión especial que é tan importante para adaptarse a terra, adaptarse en torno e contribuir a que isto siga medrando. Iso é fundamental. Non estamos encantados de que veña calquera persoa a coñecernos, a vivir aquí, a traballar, pero si son persoas que veñen con esa conexión especial, que xa son galegos dende o principio, todo iso resulta moito máis fácil, se me permitides, moito máis bonito e dá lugar a moitísimas máis cousas. Está claro que o sistema funciona, o interese por estas bolsas é evidente. Hai uns datos
que o acreditan. O curso que agora remata, o número de solicitudes 470, máis que duplicou o número de bolsas ofertadas. Por eso volvemos, decíamos tamén no vídeo, a convocalas, por suposto, e aumentar o número de plazas e aumentar tamén o número de másteres, que tanto como decir o número de oportunidades de encauzar unha vida, unha trayectoria no que cada un teña por conveniente. Sabemos perfectamente que non é doado nunca dar o paso de mudar a vida, o recordades aquí, cambiarse de país, deixar atrás moitísimas cousas, familia, amistades, e apostar por dar un paso que moitas veces, supoño que o teredes na cabeza cando decides dar o paso, vai supoñer cambiar a vida, cambiar de escenario e, ao final, cambiar por algo totalmente distinto ao que deixades atrás. Por tanto, temos claro que hai que botar unha man a todo o que queira volver a Galicia. A todo galego de orixen, a todo galego de descendencia, a toda persona que se sinta galego ou galega, hai que botarlle unha man para que veña aquí e o tempo que este, moito máis se para iniciar unha nova vida, teña todas as facilidades do mundo. Temos estrategias para conseguir todo eso, e iso costa recursos públicos que se pagan cos impostos dos galegos e das galegas e que os pagamos moi a gusto. É unha finalidade que realmente merece a pena porque iso tamén contribuye a facer país. Son 5,5 millóns de euros que destinamos, en primeiro lugar, a manter e aumentar estas bolsas, e, dende logo, merece a pena, a axudarlle os que veñen por primeira vez, ás veces con moi poucos recursos, a ter eses primeiros gastos que son fundamentais para despois poder facer unha vida independente, poder voar cada un pola súa conta, según as oportunidades, según o esforzo, pero hai que dar unha axuda inicial, e iso hai que entendelo, e ás veces, sen ese pequeno impulsón inicial, despois todo se volve imposible, cando podía ser moito máis fácil con esa pequena axuda. Por iso temos claro, e por iso queremos dar ese impulsón inicial. E despois, por suposto, aqueles que veñan, e hai moitísima xente con talento que vides aquí con ideas para emprender, que vos formades e logo queredes empezar aquí e crear riqueza en Galicia, iso tamén merece unha axuda suplementaria que temos que ter en conta e para iso son tamén eses cartos desta estrategia. Todo iso coordinado cunha oficina integral de asesoramento, porque todo iso está moi ben montalo, pero despois hai que saber explicalo, aterrizalo sobre o terreo, facelo accesible a todo o mundo, que se entenda ben e que se poda aplicar. Dende o ano 2018 volvisteis a Galicia máis de 25.000 persoas. Por tanto, esta estrategia ten que seguir e ten que mellorar, e para iso é moi importante que nos fagades aportacións, sodes os primeiros interesados, os primeiros expertos que nos podedes decir, vos e os vosos familiares, os que están ali, os que están aquí, como podemos seguir mellorando en algo que para nós é fundamental, é realmente estratégico. Hai, ademais, entidades que xa vos están axudando dende experiencia de haber pasado polo mismo, e creo que a presentadora do acto sabe ben do que falo. É fantástico que quen pasou por esta experiencia antes se agrupe para axudar os que chegan agora por primeira vez e os que chegades por primeira vez, axudar os que teñan que vir todavía, que eu espero que sexa moitísima xente. Por lo tanto, gracias, Belén, por facer ese labor, gracias a todos os que te axudan, e gracias a vos por apostando polas vosas propias vidas, que creo que é moi importante, apostando polo vosso propio futuro, estades, a través desta formación e co acto de hoxe tan simbólico, apostando tamén por Galicia. Necesitamos a moita xente que teña moito que aportar. Necesitamos todo ese talento galego que está espallado polo mundo e que seguramente necesitaba esa pequena conexión para dar moitísimo máis. Temos moitísimas esperanzas, de verdade que sodes unha parte moi importante do futuro de Galicia. Temos a enorme sorte de durante tantos anos ter a tanta xente que foi polo mundo e que nunca se olvidou da súa terra, e creo que ahora mismo é o momento de facer esa alianza e que todos salgamos beneficiados. Moitísimas gracias. Este é un dos programas do que me sinto máis orgulloso da Xunta de Galicia e este é un dos programas que seguiremos apoiando sempre. Moitas gracias.
Señoras, señores, para rematar, asistimos agora a unha nova actuación musical a cargo de Emilio Rúa e Margarida Mariño, que interpretan dous temas. Trátase de Unha noite na eira do trigo e A saia de Carolina. Unha noite na eira do trigo, o refrexo do branco luar, unha nena choraba sen trégolas os desdés dun ingrato galán, e a coitada entre queixas dicía: xa no mundo non teño a ninguén, vou morrer e non ven os meus ollos, os olliños do meu doce ben, os seus secos de melancolía camiñaban nas alas do vento, e o lamento repetía: vou morrer e non ven o meu ben. Lonxe dela, de pé sobre a popa dunha leve negreiro vapor, emigrado camiño de América, vai o pobre infeliz amador, e o mirar as xentis anduriñas e deixa a súa vida cruzar. Quen pudera dar volta pensaba, quen pudera con Bosco voar, mais as aves e o buque fuxían sin oír seus amargos lamentos, só os ventos repetían: quen pudera con Bosco voar. Noites claras de aromas e lúa, desde entón que tristeza en vos hai, pros que viron chorar unha nena, pros que viron un barco marchar, dun amor celestial verdadeiro, quedou solo de vaguas a proba, unha cova nun outeiro e un cadáver no fondo do mar. Gracias. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto dá o rabo. Bailaches, Carolina, bailei, sí, señor. Dime con quen bailaches, bailei co meu amor. Co teu amor non bailaches, bailei, sí, señor.
Bailaches Carolina, baileia o fe. Dime con quen bailaches, con quen non cho direi. Con teu amor, amante, até o mencer bailaches Carolina, bailei sí señor. Dime con quen bailaches, bailei co meu amor. Co teu amor non bailaches, bailei sí señor. Oh, sí señor. Oh, sí señor. Sí señor. Vamos a cantar todos, A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto da o rabo. Bailaches Carolina, bailei sí señor. Dime con quen bailaches, bailei co meu amor. Co teu amor non bailaches, bailei sí señor. O señor cura non baila porque ten unha coroa. Baile, señor cura, baile, que Deus todo yo perdoa. Bailaches Carolina, bailei sí señor. Dime con quen bailaches, bailei co meu amor. Co teu amor non bailaches, bailei sí señor. Oh, sí señor. Oh, sí señor. Sí señor. Muchísimas gracias. Enhorabuena a todos. Margarida Mariño. Gracias. Señoras, señores, rogamos aos alumnos beneficiarios das bolsas de excelencia Mocidade Exterior e ás autoridades que participaron na entrega de diplomas que se levanten para facer unha fotografía de grupo. Moitas gracias pola súa presencia.